¿Qué quieres tomar? Estrella. Es en vaso, ¿no? One more, baby, everybody say, take this almond, curry to the cotton. Or take this almond, curry to the cotton. Or take this almond, curry to the cotton. Tell me I'm going, tell me I'm going. Houve un día, xa fai moitos anos, que había un par de rapaces camiñando por Compostela que empezaron a xogar, a facer música. Eso acabaría convertíndose moitos anos despois nunha das bandas de blues referentes a nivel nacional. A verdade é que Marcos Cole e Adrián Costa fixeron un traballo digno de acercarse a él para escoitalo, e hoxe temos a sorte de estar aquí co cantante e guitarrista dos Reyes do Cao, Adrián Costa, para falar un pouco desa banda que empezou a recorrerse por aquí por Compostela e hoxe en día fai a súa labor en Berlín. Que tal, Adrián? Moi ben, Jaime. A min gustaríame preguntarte algo, non? Onde están os primeiros pasos? Onde está o comezo desto? Bueno, o comezo, poderíamos decir que foi na escola, cando estábamos, a Marcos era maior que a mí, mas un día estive na súa casa, empezamos a falar de música, entón empezamos a entendernos desa maneira, pouco a pouco fixemos unha banda que en realidade era a pandilla que solíamos andar por aí a golfear. Ese foi un poquinho a primeira experiencia que tivemos no ámbito da música. Cuncas Bar, que significa eso? O Cuncas era un sitio pequecho, era un bar de blues, como é un bar de blues, con música todo o rato, música en directo, e cunha xente que soía ir, tiñamos como un ambiente especial. Supoño que foi un momento importante na vosa carreira desplazarse a Madrid. Como foi ese proceso? Bueno, en realidade o foi o pioneiro nese aspecto foi Marcos. Marcos marchou para Madrid no 99, empezou a tocar ali ca Tonky Blues Band, facendo moi boa amistad con xente como Ñaco Goñi. Ao cabo dun ano ou algo así, Tonky chamoume e díxome: queres vir por aquí a ver que pasa, proba a sorte ca banda. E bueno, esa foi a primeira vez que marchei de Compostela para buscar algo máis. Sería imposible levar, Cicais, unha carreira como esa quedándose aquí en Santiago? Home, a verdade é que o blues en España non é a música favorita, pero bueno, sempre podes traballar, sempre podes facer cousas, pero a verdade é que non é o mellor ambiente para o blues.
Berlín, estades tocando ali, debe ser un ambiente totalmente diferente. Que tal ali? Home, Alemania é un país moi diferente, un país con un montón de cultura musical, é un país que cando se ti vas a ver a unha pachanga de pueblo, as pachangas tocan Chuck Berry, Little Richard, é outro concepto de pachanga, aquí tocan merengue e salsa. É un país que ten moitísima cultura musical, que fai un montón de festivales acerca do blues e do jazz. E bueno, eso notase na xente. Simón, yeah. Esa nominación por o Premio da Crítica, que ademais é a nivel europeo, é referente a ese Hot in Roof, ese último traballo. Constame que estivechedes rodeados de auténticas joyas da música. Bueno, sí, por sorte tivemos a ocasión de compartir unha sesión de estudio con xente como Herb Hardesty ou Sax Gordon Beadle. E bueno, o disco, a banda do disco é a banda que estamos agora en Berlín, en Alemania. E bueno, cando chegou Herb Hardesty, ele un home que estivo traballando con toda a xente, foi o saxofonista de Fats Domino por 40 anos, estivo con Duke Ellington, Frank Sinatra. Estou falando de un músico desa talla, non? E bueno, cando empezas a tocar ves que esa xente ten outro concepto, outra filosofía de facer a música, tocan todo a primeira, e bueno, É máis fácil cando traballas con monstruos. Home, eu penso que se estás xogando co Real Madrid sempre vas xogar mellor que co SAR. Cuando salí de La Habana, válgame Dios, nadie me ha visto salir si no fui yo. É moi importante na vosa música como interpretades. Home, no blues a interpretación é o máis importante. Eu e Marcos sempre dicimos que se non o sintes non o toques. Pero bueno, no ámbito do escenario, de como te interrelacionas no escenario, coñezo a Marcos, sei o que está pensando, entón sempre intentamos xogar entre nós, intentamos facer cousas diferentes todas as noites que tocamos, non? Cheguei a Madrid, empezamos a tocar na Tonki e chegou Mick Taylor, foi 2 xiras con el, e bueno, el ensinoume que un verdadeiro Rolling Stone na guitarra, non? Un tipo sucio, pero
pero demoledor, non? Buddy Miles é totalmente outra cousa, non? Buddy Miles é unha... é todo un portento, non? Buddy Miles é un dos mellores cantantes que escoitei cando tiña 14 anos, estaba tolo por Jimi Hendrix, Band of Gypsies. Eu e Marcos estábamos un pouco como droguis, non? Cando empezamos a tocar con el, porque un grandísimo batería, un grandísimo cantante. É unha verdadeira escola na música do soul e do rock. Supón para vos, despois de estar tocando e xirando por todo o mundo, de facer o voso traballo tantos anos en Madrid, despois de estar en Berlín, volver aquí a tocar en Compostela? Home, é unha maravilla, non? A xente, penso que sempre o público compostelán sempre nos ha apoiado un montón. Sentímonos, claro, na casa, non? Nunca me sinto como cando toco aquí. Cando tocamos aquí é diferente, non? De Santiago, pido que levanten las manos, todos aquellos que están aquí. Yeah, yeah, yeah. All right. Vamos, Leticia, vamos. Gustaríame saber como te vesti con 40 anos. Bueno, non sei, eu e Marcos temos claro o que queremos facer. Non quero pensar moito no futuro, só quero pensar... Nunca o fixeches? Non moito, pero na música tens que pensar no presente, non? Intentar facer todas as cousas que están ao teu alcance e intentar logralas, non? Estás nun momento da tua carreira na que xa funcionas con coñecementos que acumulaches durante todos estes anos ou sigues aprendendo? O máis bonito da música é que non paras de aprender. Non sodes, non obstante, unha banda de ensayo, sodes unha banda de estar directamente no escenario. Cando ensayades, sempre hai público. Cando ensayamos sempre hai público, esa é verdade. Freedom, freedom, no down, no down, no down, no down, no down, no down. ¿Estáis todos ahí? ¡Sí, yeah! ¡Sí, yeah! ¡Sí, yeah! ¡Oh, brother! O blues é verdade que é unha música nocturna, unha música de club, unha música que fala ca xente, non? E bueno, ese é o seu mensaxe, cada un fala da súa vida, das súas cousas. E bueno, esa é a verdadeira filosofía do blues, non? Decir o que pensas, decir quen eres, se che gusta ben e se non, pues, busca outra cousa, non? Crees que é verdad que un músico de blues ten nalgún momento da súa vida que vender a alma o diaño? Bueno, esas son leyendas. Hai quen comenta que vos sodes un exemplo deso. Non o penso. Fixemos unha vez máis aquí en Compostela, pero bueno, facíamos como unha especie de rocky ca música, porque eu e Marcos sempre coñábamos con iso, con Rocky, Adrián, bueno, facíamos un pouco así
só para meterlle un pouco de gracia. Señoras y señores, los Reyes del Todo. O feito de traballar pola noite tamén acarrea algunhas dinámicas de vida, bueno, pois a veces complicadas, non? Supoño que moito alcohol, moito tabaco, moita mala vida hai tamén detrás desa banda de Os Reis do Cao. Ajá. ¿Qué quieres que diga? ¿Qué quieres que diga? ¿Que soy un golfo? Esta canción decía, si te quieres ir por la noche, si te quieres ir de la ciudad por la noche es demasiado tarde. De aquí no se va a mover nadie. Muchísimas gracias. Vamos a hacer una canción que me cantaba mi abuela. Por eso la tocamos aquí, en mi pueblo. Me gustaría que dieses un fuertísimo aplauso soplando los vientos. Ya le conocéis. Hemos hecho un montón de pasta juntos. Por cierto. Estamos juntando pasta para una operación para el Adrián. Es en serio, nos dé risa. ¿Se quiere poner tetas? Por fin. Podéis comprar nuestros discos ahí en la barra. Tenéis los dos, el pack por 20 euros, cada uno 12 euros. El viejo y el nuevo, 15 temas cada uno. Ten que haber mercado, ese é o tema, non? Agora o mercado está liderado por as grandes compañías. As grandes compañías poñen o mercado máis ou menos como eles pensan que é o mellor para o negocio. E iso fai que os músicos de chan pois teñan, por suposto, menos posibilidades, non? The way you make me feel, you never turn me on, you really turn me on. You knock me off of my feet, you knock me off of my feet. My lonely days are gone, my lonely days are gone. Sempre é unha boa nova estrenar o ano sabendo que hai un novo espacio televisivo no que ademais temos a honra de contar con xente da cultura para facer un recorrido polos nevoeiros culturais, artísticos e rueiros dunha cidade emblemática, Santiago de Compostela. Un bo exemplo deso pode personificarse en Adrián Costa. Vamos a desexar un bo ano para todos os artistas, para todos os músicos, tamén para o gran público e para toda a xente de Compostela, para a nosa nova audiencia tamén. E gustaríame que se despida de nós Adrián Costa. Moitísimas gracias, gustaríame felicitar a este novo canal por dedicarlle un espacio á música e as novas corrientes de aquí de Compostela. Felicitar tamén a Jaime Barreiro polo seu interés e desexarlle o millor para este novo canal. Moitísimas gracias. Como un